Boas noites, estou en Pontedeume, o que vedes atrás é a ponte que une Cabanas con Pontedeume. E, bueno, a xornada de hoxe bueno, non me gustou tanto como a de onte porque non foi tan atractiva paisaxísticamente e tamén porque eh, eh, tuvo momentos bastante difíciles a nivel de dificultade de ascenso por un tema que antes de chegar a Cabanas hai dous mojóns, un pon que é o camiño máis corto, outro máis largo. Bueno, pois eu listo de min, collín o máis largo porque pensaba que por aí iba a haber algo interesante, e o interesante foi que empezabas a subir, con un importante ascenso. O único atractivo foi a paisaxe, pero bueno, ao final cheguei a Pontedeume a eso da unha. E nada, o albergue que penso que para o que Pontedeume ter este albergue, pois me parece que non debería de ser. É un espacio nun sitio que comparte co mercado, donde hai unhas literas e dous baños que teñen a ducha e nada máis. E así, bueno, pois todo